Ben, Mario de Choiva outra vez, retransmitindo desde a Alameda de Santiago, dentro do Parque da Ferradura. Observade. Que estatua. Boto un pouco máis atrás e vese mellor. Non creo que hai en chubascos. Unha homenaxe clara a Rosalía de Castro. Igual non se ve ben o que pon esa pedra dai, esa inscripción. Leo eu. Estarán vivos? Serán de pedras? Serán de pedra? A que sembrantes tan verdadeiros, aquelas túnicas maravillosas, aqueles ollos de vida cheos? Follas novas de Rosalía de Castro. E aí, observade. A la inmortal poetisa Rosalía de Castro. El centro de Santiago de Compostela. De Buenos Aires. El centro de Santiago de Compostela de Buenos Aires. Julio de 1954. Pon aí, creo. Se mal non vexo o número. Sí, 1954. Ben. O centro de Santiago de Compostela de Buenos Aires. Galicia, a Rosalía de Castro en Murguía. Ben. Era filha de nai solteira, entón solamente se coincidiu o apelido de Castro, pero como era esposa de Manuel Murguía, pois Rosalía de Castro en Murguía. 1937. MCM. É dicir, MCM, XV e 2Is. M de 1000, CM 900, 1917. Galicia, a Rosalía de Castro, é que estou desconcentrado. Galicia, a Rosalía de Castro de Murguía. A Rosalía de Castro de Murguía. 1917. Sí, no ano 16 foi cando empezaron 1916 foi cando empezaron as irmandades da Fala. No 17, aí na Coruña. No momento que promovera Antón Villar Ponte. No 17 foi cando se fixeron os momentos a Rosalía de Castro. Se miramos ben a escultura, igual non se vean por culpa da luz. Esa estatua dai arriba, que ten forma de muller, reflexa a Rosalía de Castro. Ben, agora vamos un poquinho máis por aquí e a ver, obras poéticas de Rosalía de Castro. Ela foi a escritora máis bilingüe, a partir do resurgimento das letras galegas. En las orillas del Sar e Follas Novas. A primeira cantora galega cantigas e agarimos nos seus 50 anos. 1921-1971. A primeira cantora galega cantigas e agarimos nos seus 50 anos. 1921-1971. E agora, Peña gallega Manuel Murguía, Manuel Murguía, que era o nome do marido de Rosalía Castro, rinda homenaxe á memoria da esrebia poetisa Rosalía de Castro de Murguía, expoñente máximo da lírica do seu pobo. Santa Fe, República Argentina, agosto de 1959. Ben, aí podemos valorar ben toda esta escultura. E agora vimos por aquí. A ver. Ui, cuidado. Adiós gloria, adiós contento. Deixa a casa onde nascín. Deixa a aldea que conozo por un mundo que non vin. Adiós que me vou. Erviñas do Campo Santo, donde meu pai se enterrou. Erviñas que viquei tanto. Terriña que nos criou. Adiós tamén, queridinha. Adiós por sempre, quizáis. Digo este adiós chorando dende a viña do mar. Non me olvides, queridinha, si morro de soidás.
tantas leguas mar adentro, miña casiña meu lar. Ben, da obra A de os ríos e as fontes de Cantares Gallegos. E todo isto ven do Centro Galego de Puerto Rico, a gran poetisa Rosalía de Castro. Adica este sinxelo homenaxe, sendo presidente don Xosé Quiñoi, e Eiras e vicepresidente don Nemesio Carballada González, 15 de xullo de 1985. Centenario de morte, claro. Finada o 15 de xullo de 1885. Ben. Unha figura da nosa cultura e unha muller loitadora. Se lemos ben tamén as súas obras poéticas polos dereitos dos galegos, criticando a situación social dunha Galicia emigrante e empobrecida daquela época, que puido, co paso do tempo, mellorar a súa situación, pero seguiu padecendo problemas. Logo, El caballero das botas azules, Cantares Gallegos, ben. A Rosalía de Castro, Els catalans, ben. Gràcies catalans, és un símbolo que us honra, grazas catalans, é un símbolo que vos honra. Logo, a Rosalía de Castro, cantor do pobo galego, a Unidade Gallega de Nova York. Son homenaxes que ben, pois galegos emigrados en Nova York que dedicaron homenaxes tamén a Rosalía de Castro. Claro. Ben, como podemos ver, un reencontro coa cultura agora que imos saindo do desconfinamento. O outro día vimos unha escultura de Valle Inclán no vídeo do sábado pasado. Agora, martes día 5 de maio de 2020, pois estivemos vendo a Rosalía de Castro. E agora, mirade, Paseo das Letras Galegas. Ben, o Día das Letras Galegas, Festivo Autonómico Galego de Mais, no que se rende homenaxe a escritores que escribiron o noso idioma, en galego, e celébrase cada ano o día 17 de maio. Como estamos ao día 5, estamos a 12 días de que chegue ese día, que neste ano vai quedar en domingo. Igual non pode celebrarse con normalidade de outros anos, que leva celebrándose en 1963, cando se cumpriu o centenario de publicación de Cantares Gallegos, co cal veu o resurdimento das letras galegas cando a lingua galega estaba relegada somente á fala e nunha escritura dende finais do século XV, coa imposición do castelán ás clases sociais altas e a expulsión das clases sociais altas galegas e a queima de códices e manuscritos, aínda que da literatura medieval galego-portuguesa, aínda que en Lisboa seguiron conservándose, pero é por iso aquel ano se dedicou a Rosalía de Castro por Cantares Gallegos, e iso a continuación de 7 anos pois en Follas Novas. E cada ano algunha figura importante da cultura galega, e sobre todo escritores literarios en lingua galega, como Castelao, Eduardo Pondal, Curros Enríquez, Vicente Risco, Otero Pedrallo, incluso o rei de Castela Alfonso X Sabio, por as súas cantigas de Santa María, en literatura galego-portuguesa, a 3 trovadores, dous deles eran Mendiña e Martín Códax, da literatura galego-portuguesa medieval, etc. Ben, estas cuestións, xa se sabe, pois son un reencontro coa nosa cultura escrita. E ben, e agora, se observamos os xardíns, observade, o arboredo, que fermoso está como símbolo primaveral. Ben, outro día fixo o tempo, hoxe choveu. Os xardíns están moi ben. En fin, estamos nunha zona
na cal está todo moi ben. Esperemos que sempre se conserve a beleza natural. É moi importante para nós. E esperemos que o Concello non a descarte, como tampouco as necesidades dos cidadáns. Pero a cidadanía, non somente o Concello, ten que ser consciente, igual tamén que a Xunta, o Goberno Central e todas as autoridades políticas, do que se precisa. E en cada cidade o seu Concello, e os gobernos de cada país tamén, teñen que ter constancia, incluso no rural, do importante que é a supervivencia natural. En moitos sentidos e aspectos. Porque tamén moitas catástrofes que se poden provocar, e algunhas por culpa de maremotos, foi porque a natureza rebélase a que a humanidade lle roubou terreo ao mar. E sitio ao mar, e o mar calquera día rebelarase. Así son as cousas. O progreso non tivo en conta a necesidade da natureza. E iso non estivo nada ben. Conste. En moitos sentidos e aspectos. Esperemos comece a recuperarse. É certo que grazas a moitas cuestións, agora podo estar en comunicación con vosco, e pode chegar a grandes instancias a miña mensaxe, pero esperemos que se teña en conta. Porque o que é sumamente importante é que a xente comprenda que a supervivencia natural é necesaria. E non podemos andar con conflitos bélicos e con estas cuestións outra vez. En fin, agardemos teñanse en conta estes detalles. A ver. Que palmeiras, que árbores, que... Ben. Agora vamos ver máis sobre a natureza. Vamos ver que hai por aquí. Estes xardíns que hai por aquí, que rodean a zona e que dan tamén a súa beleza e o seu encanto natural. Vayamos a observalos. Creo que empezan aqueles chubascos de novo, aquelas pingas. Hoxe un pouco choveu, outro pouco fixo sol. Somente faltaría que andivese o demo por Ferrol. Ben, vamos a ver. Unhas rosas brancas. Cantas roseiras, fijademos. Rosas de distintas cores. Rosas de cor rosa, de cor vermella, de cor amarela. Hasta rosas brancas por aí. Fixademos. Que fermosura e que preciosidade. Vedes? Que maravilla. Que maravilla. Hai que ver. Ben, un encontro coa cultura, outro coa natureza. Fixadesvos que maravilla. A ver, se damos un pouquinho máis así, para non gravar a xente, non é nin cordial, e vedes cantas violetas hai por aquí. Fixadesvos. E estas árbores que vedes por aí son palmeiras. Palmeiras. Vedes? Vamos a chegarnos un pouco máis. Mira, a ver, agora. Mirad, que palmeira. Observades? Esas outras de aí non son palmeiras. Ben, pero observade. Cantas violetas, incluso hai margaridas. Fixademos. Que preciosidade. Canta erva. E que louzanía ten. Pois isto é o que se debe cuidar tamén. Dende logo, ver xardíns tamén relaxa un pouco. Non podo negar que incluso cando fun polo auditorio de Galicia, paseando, e vin
e vin uns patos no estanque, obtivo o meu relax, pero isto vale a pena. Ben, pois nunca esquezades que hai que seguir coidando o que é a Terra. Non matedes vos planeta, por favor. Non matedes a Terra. Non matedes os ecosistemas. É o que se os prega. Ou, mellor dito, non matemos os ecosistemas. Non matemos os planetas. Non matemos o noso planeta. Non matemos a natureza. Procuremos non contaminar. Eu inclúome. Porque o problema está nisto. Sobre todo no verbo contaminar, conxugando. Eu contamino, ti contaminas, vos... El ou ela contamina, vostede contamina. Nós contaminamos, vos contaminades, vostedes contaminan. E eles e elas contaminan. Pero aí é o caso, eu teño que deixar de contaminar. Ti tes que deixar de contaminar. E eles e elas teñen que deixar de contaminar. E vostedes tamén teñen que deixar de contaminar. Nós, todos nós, temos que deixar de contaminar. Polo menos dentro do que nos sexa posible. Será complicado. Xeración tras xeración podremos ir inculcando iso se o pensamos ben. Esta é unha mensaxe non de xulgar xente, senón de ecoloxía e tamén de aprendizaxe. É simplemente de entretenimento e de amenidade no que poida ser posible. Pero tamén de aprendizaxe. De aprendizaxe importantísima.